Es sábado en la tarde, ya empieza el festival. Risas y colores, la fiesta va a comenzar. Que Elena y Conchi nos guían por el lugar. Bailes y juegos nos hacen disfrutar. Mi gente, bienvenidos una vez más a tu programa de Festa en Festa, donde estamos estrenando la nueva temporada por todo lo alto, aquí en las fiestas del Couto, donde se celebra su gran fiesta en honor a la Virgen del Fátima. Y esta noche tenemos como protagonista al Combo Dominicano, así que vamos a disfrutar con ellos y con toda esta gente que nos acompaña esta noche. ¡A bailar! La música suena, el combo en acción, el ritmo contagia, no hay mejor sensación. Y en las fiestas del Couto, todos a gozar, con amigos y risas, no hay que parar. La alegría se siente, se puede respirar, disfrutemos Navidad. Aquí estoy acompañada de Samantha y su familia. A ver, Samantha, ¿qué te ha parecido la noche? Bien, ¿Qué has hecho? monté muchas atracciones. ¿Y te han gustado? ¿Cuál te gustó más? El del trampolín y el de las huertas. ¡Hombre, qué maravilla! O sea, ¿vienes otros días a seguir disfrutando de otras? Sí, te invito en fiesta. En las fiestas del Couto, todos a gozar, con amigos y risas, no hay que parar. Y aquí sigo rodeado de nenes. A ver, mis niños, ¿qué han hecho esta noche? ¿Dónde se han montado? Yo en nada todavía, vamos a subir en la Super Jamaica. ¿Y tú qué has hecho? En los coches. ¿En los coches ya te montaste o vas a montarte? Ya me he montado. ¡Hombre! Ya me voy a montar en la Super Jamaica. También. ¿Ustedes dónde se han montado? Bueno, aún ningún sitio realmente, pero ahora vamos a montar en la Super Jamaica. Estoy súper nervioso con un estrés porque si me caigo me mato. Ay, por Dios, que no te mata, chico. ¿Y tú dónde? En el parque Colchonetas. ¡Hombre, qué bien! Bueno, a disfrutar y a comer muchísimo, ¿no? Y también a bailar, ¿eh? ¿Cómo bailan ustedes? A ver, ¿cómo es? Fiestas del Couto, todos a gozar, con amigos y risas, no hay que parar. Y aquí seguimos, de festa en festa en el Couto. ¡Woohoo! A ver, cuéntame un poco cómo la han pasado. Muy bien. Súper mega bien. Mega bien. ¿Tú qué has hecho? Cosas. ¿Pero qué cosas? ¿Te has montado? ¿Cómo ha sido esta noche para ti? Al saltamontes. ¡Ah, hombre! ¡Qué bien! Y la gente es majísima. ¿Y van a bailar? Claro. ¿A comer? Sí. Y a disfrutar, ¿verdad? Y a disfrutar ¿Con quién van a bailar esta noche? con todas. Bueno, y aquí nos encontramos con estos chicos que están súper animados en esta fiesta. A ver, cuéntenme, ¿de dónde vienen? Yo de Punta Arenas. Yo soy de aquí. A ver, háblenme un poco, ¿qué esperan para esta noche? ¿Qué expectativas? ¿Cómo la han pasado? Lo hemos pasado muy, muy bien. El Couto de festa en festa. Aquí estoy con Almudena, una de las mamis que está disfrutando de estas atracciones con su nene. A ver, ¿qué tal la ha pasado tu nene? Genial, genial. Es el primer día, yo creo que quedan unos cuantos y Ya a disfrutar, Sí, ¿no? sí. ¿Y qué piensan hacer para otros días? pues que quiere montar en el barco pirata, quiere ir a la orquesta, bueno, él quiere hacer de todo, pero bueno, al trabajar y así hay que ir poco a poco compatibilizando. Se ve que le gusta Le muchísimo. encanta, sí, y ahora lo hemos hablado de casa, o sea que genial. Bueno, muchas gracias. A vosotros. Chao. Y aquí, como pueden ver, sigo acompañada de estos chicos guapísimos que son Miguel, Damián, Damián. Pues cuéntenme, ¿qué hacen acá? trabajar. O sea que han tenido una larga preparación para estas fiestas, ¿no? ¿Qué me puedes contar de eso? Pues estuvimos varios días trabajando en los negocios para montarlos y tal. Y pues poco más. Bueno, y aquí nos encontramos con este chico que nos ofrece esta noche una gran atracción. Háblame un poco, ¿qué nos estás ofreciendo acá? Pues mira, yo te estoy ofreciendo un tiro al portero, como un penalti. A ver, explícame un poco, ¿en qué va esto? Tú te colocas, cuando yo pite tienes que tirar. Y si tiras y metes 2 goles, te doy a elegir lo que quieras. ¡Hombre! A ver qué suerte tengo yo. A ver.
te llamas? Silvia. Hola Silvia, ¿qué tal? ¿Cómo la llevas? Muy bien, empezando las fiestas de aquí del Couto y aquí con una amiga. Y vamos a ver el combo dominicano que empieza ahora dentro de nada. A bailar. A bailar, a bailar. Quiero saber cómo la están pasando. ¡Muy bien! ¿Han bailado mucho? Pues lo que nos queda todavía. O sea, que han cubierto expectativas totalmente. Es que yo soy fan del combo. Aquí tenemos una super fan. Lo has visto muchas veces. ¿Y qué tal esta vez? Me encanta. ¿Mejor que anterior o igual? Igual que siempre. Siempre increíbles, siempre increíbles. ¿Y ustedes qué tal la han pasado? Perfecto. Genial. Me encanta. Super fan do combo. A ver, ¿cómo bailan ustedes? ¿Cómo disfrutan? Y aquí seguimos con el combo dominicano y toda esta gente maravillosa que lo está disfrutando. ¡Que Dios mi número al alcohol! Porque me está llamando. ¿Quieres mi número? Porque me está llamando. ¿Y esto cuando termina? Muy bien, chicas, saludos. Mi madrina te quiere estar. ¡Te odio, te odio, te odio! Esto está a reventar, ¿eh? A ver, ¿qué tal ha pasado? Bien, bien, todo bien. Todo sabroso. ¡Sabroso! ¿Y qué tal? ¿Está mejor que otros años o igual? Bien, bien. Bien, de maravilla, la verdad. Bueno, a bailar, ¿cómo es? Bueno, mi gente, yo sigo aquí bailando. A ver qué nos tiene Conchi para esta semana. ¡Mua! ¡Conchi, muéstranos! Xantiña, xa estamos preparadas, A donde nos achegamos? A Xunqueira de Espadañedo. A que? A primeira mostra de gando. Que teremos de bichos? Eu, a primeira bichiña, con 2 patas. Vamos alá, a ver que ambiente hai por acá. Bueno, que antes de bichos hai que mirar o tractor, verdad? Temos que mirar o tractor, vaya sorpresa. Sí, verdad que sí. Pero isto é precioso. Está bonito. Mira, Rogerime con procesadora para recollida de garbanzos, guisantes e alubias. É que ao mellor que compre el lombo tamén, Claro. Para ir montado aí, que non che No, tembre. o que o jefe dele é... Conócelo. Sí. Pero este está a venta tamén. No. Non. No. Bueno, xa andades con moita identidade na camiseta, en Niño da Águia, sigue no seu ritmo. Sigue no seu ritmo, porque Niño da Águia é o color diferente de todo o mundo. Mira, que maravilla de mostra aquí, a primeira, que ten isto, que sentir ten, que sentido tamén, terá continuidade, non? Con que intención se Bueno, fan? pois mira, eu estou aquí para axudar. Estou por axudar estes rapaces que levan moito traballo, dignificar a terra, dignificar a gandería, que é o noso, quer decir, si desgraciadamente se apostaran firmemente por o noso, por a ganadería, outro gano los cantaría. Xunqueira de Espadanedo temos un monasterio precioso, temos a Olería, temos o Museo Niño da Águia. Eu espero que isto cada vez vaya máis pa diante, xa ves a xente que hai, é o primeiro ano, caloita destes rapaces que fan moito para que esta feira siga pa diante, eu espero que cada ano sea máis. Isto de que se trata realmente esta mostra? Que era Unha antes exposición isto? de ganado, é que non é para vender ni nada, é para unha exposición de ganado para que a xente, como se chama? Se tome conciencia do Exactamente, que é o gando na é terra. mesmo os nosos políticos e a nosa xente que se día conta de que había que proteger isto máis. Pois que esa mensaxe moi ben dada.
entendes? Claro que sí. Pois aí queda. Gardai eso, os que o teñades que gardar. Apareceu o dono do tractor. Anduveron buscando por aí adiante. É que teño moito que facer na casa, me encanto non acabe o brazo que lle ando facendo para a recollida dos kibis, pois ben, ves. Aí, o tractor, pero Sí. está moi ben preparado. É Está. moi distinto a toda a exposición aquí. Isto comparado con eso é unha atrapallada, non? Todo é hidráulico, é electrónico e isto é toda a manivela. Bueno, dime por aí, tes que falar con Filemón, toda unha eminencia na veterinaria de toda a vida. De moitos anos, moitos anos. Cantos anos podemos falar de que estiveches tú exercendo de veterinario? Os 43. Mira, que importancia ten este tipo de mostras que Eu lle creo que recuperen? É fundamental pos ganaderos, que son dos puebliños que hoxe quedan moi poucos, pouca xente que atrae ao pueblo, e entonces é lógico que a xente nova que é fundamental. Que lle mira un, porque a min dixéronme que para que mirar que a vaca sea brava ou non, que había que tocarlle por debaixo as tetas. É necesario? Eso tamén, pero non. Non. Que se lle mira? Que lle vou mirar? Non, hoxe pois, non lle miran tanto, antes miraban a todo animal autóctono, é fundamental o tercio anterior, o sea, que a cabeza, que sea bonita, as prechas son de Teixeira, de Castro Caldelas, e entonces as razas víanse por as cabezas, que foran emparejadas, ben entendidos. Ola, señora vaca, señora vaca, eu teño unha vaca amarela que é o dema condenada, presume de... Elas pasan de todo. Ai, Lucía, eu vexo Melide e a min veñen os queixos, non os cabalos. Bueno, máis o pulpo. Ai, que rica esa zona tamén. Que faz hoxe aquí en Xunqueira? Bueno, pois hoxe estamos na primeira mostra de gando, vacún e equino e viñen colaborar un pouco con esta xente, ca Asociación Espadana, cos cabalos, porque, bueno, e cas vacas tamén, porque é moi importante que se siga esta tradición, non? Poder ver así xente reunida, además a nosa cultura, o que ten Galicia en vivo, además un día como hoxe. Están xunguindo aí unhas vacas. Sí, están xunguindo unhas vacas, un dos que veñen aquí o día da mostra de gando aquí en Xunqueira de Espadañedo. Eu deso sí que non entendo nada, Non entende nada? Non. Xunguir que é? Como xuntalas e veña vamos traballar? Exactamente, para pôr o carro. Bueno, pero ahora eso xa non, non? Pero ahora mesmo é para lucir, para que a xente vexa recordar a lembranza. Os nosos antergos faían. Mira, eres un dos armadanzas de toda a organización, Sí, do somos petate tres. que aquí tender montado. Sí. Mira, parabéns, porque a xente está super encantada con isto. E que pretendedes? Que pretendedes realmente? Cal é a intención? O rexurdir é que pôr en valor o sector no Concello e en toda a comarca. É darlle visibilidade, claro. Esa visibilidade que lle estades dando terá continuidade por o ano, queredes seguir con loita? Sí, todos están nos dicindo totalmente, dícenos parabéns, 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 e po ano hai que volver, e xa queren moitos gandeiros volver. Mira, xente nova, que é o que compre ver aquí, Home, claro, hai de todo, xente nova e xente maior tamén. Podo dicir o secreto, que vos sí que vos dedicades ao gando con amor, Sí, podes. que doblades aí o lombo, e podes saber as zonas. Bueno, eu son dunha zona un pouco máis lonxana, de San Cibrao das Viñas, pero bueno, está aí ao lado. Elier sí que é de máis cerca. Elía, tú onde eres? Monte de Ramo. Ai, tamén de aí. Ai, bueno, por aí hai moita lameirada xa con gando, ou non? Si, hai moita xente vive da ganadería. Eu creo que é un modo de vida, o modo de vida máis natural e ancestral que tiñamos todos e todas dende sempre, vamos, e dende cativos tamén, claro. Despois que tamén é un pouco inculcado polas familias e tamén porque nos gusta, porque nos tira, porque che gustan os animais, porque che gusta o campo, eu creo que xa vai un pouco por aí. Hola, amiguiño, que? Mira, por fin, xa fixen por beiriñas. Dime por aí, Conchi, ese é un burro. Terlle que contar un conto hasta que sea burra. É boísimo. Gracias por prestarme o chiste. Bueno, Monte de Ramo, Gandaría Leboreiro. Bueno, que hai moitas, e mercedes todos que falemos de vos. Pero non damos feito con tanto gando hoxe aquí, non contábamos tanto ambiente. Pero é interesante que haxe ganado, Que maravilla. que haxe cantidad. Iso que intentades tamén, non? Con esta mostra un poquinho. Claro, vimos aquí o primeiro pasar o día e aquí cos compañeiros aquí de Xunqueira, que son como nós tamén. Iba a dicir eu, aquí non hai unha alfombra roja, nin vermella, hai unha alfombra da palla, da erva, do campo. Exacto. Entre rodeados aquí de bichiños, que mira, que ben se están portando, Hoxe damos ya publicidade, damos ya o ganado. Hoxe non é... E que pedimos? Que a xente nova se anime ao campo, que haxa axudas, que haxa un pouco de equipo para que isto non morra, como é o tema? A xente nova pode animarse se temos apoio. Tamén é verdade. Sendo apoio podes animar, se a cousa
vemos moitas trabas, moita burocracia, a xente... Onde máis notas ti que poida, por exemplo, no día a día no traballo, supoño que será gratificante para Sí, vos, claro que sí. e tal, pero onde notas ti, o mellor que poida haber trabas que poderían o mellor centrarse... Demasiada burocracia. Papeleo, verdad? Exacto, moito tema de papeleo, cada vez máis... Cada vez non se dá nin aparcado. Cada vez van complicando máis, e, bueno... Isto é unha alegría, non ves? Isto é un lujo. Mira, pero que tradición isto, Isto xa non se pode ver en moitos sitios. Non se pode ver porque se perde, pero hai que tratar de recuperar todo isto e seguir loitando por seguir vivindo no rural e seguir... Oh, alá se foi, dirá, mira Telemiño. Cousa bonita, cousa da nosa terra. Isto son unha Que pestanas teñen, Dios mío, que envexa. É unha raza autóctona galega que estuvo en perigo de extinción, ahora estamos tratando de recuperalas. Seguimos loitando. Se tuveramos máis apoio da administración, podría... Nada, vamos facer esa petición de Telemiño tamén, Pois, eso, necesitamos apoio da administración para seguir luchando, seguir vivindo no rural, senón está acábase. Por xentiña, dende Telemiño queremos compartir con todo o cariño o amor para a nosa terra. Claro que sí, levámolo no corazón. Xentiña, como non sabedes que nos encantan as festas gastronómicas, todo de paparota. A onde nos achegamos? A Moeiro. A festa é o porco a espeto. Que tal? Sabrá iso. Borja, teremos sitio para comer? Pero vale, vou facer a reportaxe primeiro, pero eu creo que ali uns sitiños, 2 platiños para nós reservados. E o porco espeto onde está? Por ali arriba, vamos buscalo. Circulen por aquí que atopamos o porco espeto. Hola, mira, poñen as nalgas á brasa. Oh, que ben cheira. Ai, que carnívoras son, Dios mío, que non diría? Mima, están preparadiños xa, no punto, xa están no punto para comer. Pero claro, para facelos, ojito. Home, hai que botar unhas cuantas horas alrededor deles. Festa gastronómica. Cale o, como que dáselle un untamiento antes? Sí, dámoslle unha salsa, un pouco de anti, moi que botando mentre está asando. Pero realmente a salsiña e a carriña que este no xeito. Home, claro. Boa carne. Justo. A mí dixeronme que eras un experto, que viñades de onde me dixeron que viñas? Facedes moito tipo de festa desta? Sí, facemos varias. E canto require, cantas horas levades de preparación? Sobre 6 horas no lume. Como experto, cómeselle todo, pero como experto, que parte do porco che gusta máis así o espeto? A min o cernizo. Iso que, a que parte é? Este, así, este hueso de aquí. O huesiño de aí, cernizo. Rillalo ben, pero que leva algo de carne. Hombre, tamén. Vámonos facer amigos teus, Borja, para comer un pouquiño. A mí dame igual a parte tamén. Como se me das o rabo. Tamén chupo no rebuxo que faga falta. Luís, viñamos no momento xusto, Empezamos. Sabes ver se já están os platos vacíos, pero empezan agora a empanadiña, o seu, como chaman, o porco espeto, cada un a súa ración, despois xa o que é o postre que consigue nunha bica, empanada, como chaman, café e pouco máis. Pero bueno, o que máis interesa, o porco espeto. O máis importante para nós, o grupo de goberno, é que o Concello que recupere no largo do tempo. Porque isto foi unha peña de fai uns 29, 30 anos aproximadamente, que quedou despois ao do olvido. Unhos despois xa fixose, non se fixo, despois xa levabas a comisión de festas, non se facía un ano, outro ano, e este ano é que quero que perdure. Queremos que perdure. Entenden? Levan 40 anos. Que parte do corpo che gusta a ti espetar cos dentes? As costillas. María, hoxe hai cultura, Cultura. É un tema que che toca, Seica. Mais ou menos, que remedio. Hai cultura gastronómica e cultura do espírito, que aquí temos as pandareteiras, que é o ano delas.
E nada, hai que alimentar o corpiño o tamén. corpiño é fundamental. A parte da alma, o corpo. Tú sabes que a cultura alimenta. A cultura gastronómica desde forma arriba. parte da idiosincrasia galega, entonces temos que axudar a contribuir, que veña xente, que se nos está indo, Que estamos moi parte do contentos. corpo, do porco che gusta máis? O oso, para que o oso. Aí arrillalo. O oso, comerse o oso hasta o máximo. O porco aproveitaselle todo, pero o oso tamén. Que rico, por favor, que ven a recende de maravilla, De que é a empanada, bonito? É de bonito e de palitos. Que ricas. Ai, que rico. E que cheira de maravilla, Bueno, que un olfato porque- bo de... A ver, porque vexades eses de papinchos, que tamén non é que vayan comer ese trociño de... A mí faime moita gracia porque con cantidad de porco espeto que hai ali atrás, Claro. isto é un pinchiño, pero en Galicia o Este é pinchiño... Este é o pincho. O se non entendes, hai o trozo grande. Eso é para comer, este é pincho, Porque farme enseñar ese cachiño, jope. Home, que santa mal, que na casa hai que enseñar fartura, como é a Galicia, que é Claro, fartura. home, non me fastidies. Hai que tratarvos con moito cariño porque sodes aquí a música da festa. Co mismo cariño que nos vos temos a vos. É maravilloso. É máis ao pueblo, temos moito cariño tamén ao pueblo. Pero mira, xa estivestes tocando, despois volve tocar, pero ahora xa con máis forza. Sinceramente, non sei se vamos tocar ou non, pero non sempre tocamos algo, pasa que tocar. O caso é que teñades que papar e despois xa se verá. Ese se verá, sí, Que señor. ainda non vos trouxeron a carniña, así que toca agora. Non queremos carne, non, mi amor, non somos veganas. Sí, No, xa se no. nota. Mira, non mires a bandexiña. Non, nós porco non queremos. Claro, non. Porque vou avisar ao cociñeiro que a carne non a traga peito. Exacto. Non, seguro? Non, carne non queremos. Bueno, temos unha misión en Telemiño, ir encargar que os músicos... No! Bo proveito! Está rico ou non? Está moi bo. Mira, os que estedes ca boca chea falademe igual, No, ainda non estou ca boca chea porque eu digo a ferramenta, pero bueno, estou probando. Estás me mirando en plan, esta ten pinta de que me vai coller o cachiño. Casi seguro que sí. Preguntaches, tú non a probaches, que tal está? Que tal está a carniña? Está boa, está boa. Sí, está boa, está jugosa. Eso que digo eu que se desfacía, cando estaban aí desmenuzando, íbanselle cachiños, algún, dixe, non me saltará así no fuciño, pero non me saltou nada. Que parte do porco che tocou? Eu que sei, a costilla non é. Pero a verdade aí, que saibamos, vámolo catar, a ver. Está jugoso, está. Sí, mira. No. Eu para mí que é un cachiño que che tocou rodando o cu para atrás. Tinnos por aí que anduvemos como un mapa mundi, hai xente de Pontevedra, cierto? Sí. Pero trouxeronvos, arrastráronvos, obligáronvos. No, viñemos encantados. E que tal está? Está dela disfrutando? Muy bien, está todo muy rico, muy... Campo este precioso. Ai, verdad, este xuntiño que dá gusto, acompañounos o tempo, maravilla. Sí. E que puntuación lle dades á carniña de preparación? Que tal está? 10. Bueno, podese saber por que non quedan cachiños aí na bandexa, No, bueno, porque ainda empezamos ahora. Que rico. Bo proveito. Gracias. Caramba, que boas talladas vos puxeron, Sí. Viron vos mozos, vamos por aquí. Que tal está? Moi bo, moi bo. Digo eu que vos viron mozos e dixeron que require enerxía. Sí. E a vos quen vos arrastrou? Viñades en pandilla? Sí, viemos todos. Tamén. Que ten de particular este tipo de carniña así desta preparación? Que ten en sabor ou que... É que efectivamente que gana moito máis sabor, a carne é moito máis carnosa, máis de fase na boca. De fase na boca, sí. Xa estou imaginando, que rico. Mira, cantos vindes a papar, porque a familia escapou toda. Veu Telemiño? 7. Estabades aí que... 7 é o número. 7? E comeder ben os 7? Sí, eu penso que sí. Ao lado destes non nos vamos poñer. No, porque somos de comer. Veas el ejemplo. Así vámonos poñer de perfil. Mira, vindes en family. A este momento xa é hora de comer, a festa do porco. Sí, pero mira que vacío está. É vacío, Mira, contame, pero vides en familia ou aquí amistade? Aquí amigos, amistade do pueblo, do ayuntamiento. Houve que tirar moito por eles ou apúntanse á festa gastronómica? Isto apúntanse. E quen é o que come máis de vos? Aquí o porco. É porque é mar novo, ten que alimentar ese cor. Que parte do porco vos gusta máis? Nos casi todo. Todo, nós estamos en mal sitio, comen todo aquí, Aquí Se tuveras que escoller, Menos o ronquido todo é bo. Ronquido cale?
O ronquido do porco. O fuciño. Pero o fuciño gustalle moito a xente, igualmente. Claro, e hasta o rabo. Rillanlle o rabo, rillanlle a orella, rillanlle... Eu pedín o rabo tamén. Pois... Se non me queda nada... Aquí non chega para todo o rabo. Que parte do porco vos pode gustar máis? Bueno, realmente a chicha, a freba. O meu abuelo decía a freba. A freba. A chicha. O oso, a verdad que o oso... Bueno, hai xente que lle chupa tamén. Bueno, chupar, pero no. En outros... Que digo unha palabra moi erótica, ao mellor, pero estamos comendo. Chupar, hai que... Os huesos. Sí, no, pero eso ten a súa parte de morbo, entonces hai que... Claro, tamén hai que medirse. Primeiro vamos comer. Primeiro comemos. Que sexa por moitos anos, xentiño. Vale, eu xa me vou quedar aquí, que teño un sitiño por ali guardadiño para poder papar, pero eso non vos lo vou contar. É secreto.